de Dúas Letras hai un grupo de amigos de Pontevedra que nos gusta o cine, fundamentalmente a realización. Bueno, de cando en vez, pois, facemos algunha curta sin unha pretensión que non sexa pasalo ben. Bueno, tratar de alguna maneira de exhibilos na medida de que non lo fagan, claro.